Eleccións... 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 Bueno, hai algún guapo, Sí, ainda menos mal. Menos mal, así os... Ai, aquí pon que perdeu o Barça onte. E mira, aquí fala da final de Botella un conto. E logo cando é? Oxe, Onde? agora, ás 19. Aquí, Onde? Aquí? en Santa María de Xeve. Que dis? Seguro que non. E quen a presenta? Nos! Presentámola nos, miña, na. Dios mío. E con esta pinta. Porque, a ver... Bueno, que pasa? No, Espera. está ben para facer un sudoku, pero para dormir... E Non que imos estamos contar? guapos. Que podemos contar da final? Pensa. A ver, podemos falar que participaron... Este foi o que usamos anoche? No. Ai, señor. Perdón, Nada, dicíamos que podíamos falar de que participaron 40 persoas. 40 persoas, sí, sí. De 17 parroquias de todo o concello. Sí, Unhas participaron máis que outras. pero non imos dicir. Eso non imos dicir. Que nos fixaron algunha de Portafora ou así. No, pero non digas, Mar. Que temos a unha señora mosqueadísima ali que ten unha escaleira super gastada de tanto Sí, barrer, sí, viciando. Estes quenes son? Pero non o digas. No, é verdad. Podemos dicir que foron 28 homes. 28? Homes. No, Mulleres. mulleres, sempre máis. E 12 homes. E 12 homes. Ah, De idades comprendidas entre os 24 e os 89 anos. sí. Sí, sí. E de feito, o de 24 anos, O xovenciño. o meniño, Sí. o máis xoven, que xa ten contos, xa ten contos Sí. abondo, quedou finalista. Non me digas. E vai vir hoxe aquí a contar. Aquí? Aquí mesmo. Non me digas. Aquí neste micro. Pois mira, Julián Coucier, de Salcedo, que ven botar o conto O O demo. demo. Un Adiante. aplauso, por favor. Bueno, estive un tempo tentando decidir que historia ia contar hoxe aquí, porque penso que son moitas as historias da miña aldea que paga a pena contar, como é a historia da Gran Figueira, que xa non existe, pero que tantísima fame matou, como a das pozas, nas que boísimas persoas tiveron que agocharse por medo a que os grises as atoparan e executaran. Pero como o mundo xa está cheo de historias tristes, e aínda nos estamos recuperando dos graves efectos da pandemia, pensei en repetir a historia que xa presentei a este certame, porque é máis bonita, máis feliz, máis divertida, e porque na nosa familia estamos moi orgullosos de quen somos e dos nosos alcumes. Eu son un ximiquí, un lorito, un xarán e un tataraneto do demo. Ximiquí porque na nosa familia xememos ao comer. Lorito porque, bueno, falamos o que non está escrito. Xarán por algún motivo que descoñecemos, aínda que a teoría coa que máis de acordo estamos é que algo tería que ver cun mato repleto de xaras. E, bueno, descendentes do demo porque a historia di así. Vivimos na Torre, que é unha aldea sentada sobre unha gran laxe de pedra a carón do regueiro das Louriñas, ali entre Lourizán e Salcedo, en terra de ninguén. En esta aldea, todos os anos, tiña lugar un concurso entre a familia dos lobos e a miña por ver quen facía o palleiro máis grande. E un deses anos, o meu tatarabó José, que era un pouco trampulleiro, decidiu que íamos a gañar custar o que custase. Así que marchou ao monte e voltou con canto estrume atopou, xa silvas, ortigas, xestas, todo valía para facer o palleiro. De forma que, claro, ao rematar, o noso palleiro era o máis grande con diferencia. Nese intre, o patriarca dos lobos achegouse porque quería saber como fixera aquilo. E claro, ollando, descubriu o engano, botou a rir e foi onde o meu tatarabó dicíndolle que ti eres lo demo. E foi, dende entón, e todos os seus descendentes somos os do demo tamén. Non sei cantos pecados teremos que expiar para entrar ao ceo, pero, dende logo, o noso
é o mellor palleiro. E sigo pensando que como perdimos a cabeza. Colegantes que fomos o ano pasado, te lembras? Que A verdade elefantes que sí. iban. Elefantes non elegantes. Que íbamos elefantes. Sí. Sei, no eu. Eu tamén non sei. Que ainda teño. Vale, sí, está máis gordiño que o ano pasado. A min tamén. A culpa tivémola por escoller un elefante. Sí. Si colléramos unha xirafa, era outra cousa. Pero seguimos sendo elefantes. O que está é caducada. Por qué? Porque pon 2022. Es que non había outro, sabes? Estaba de oferta. Foi un despiste. E... Pero bueno, seguimos estando elefantes, a que sí? Sí? E así está ben. Deixámola estar? Deixámola estar. Porque- Anda que ten tempo, Ten bolas? No? É boa. Sí, non hai queixa, Vale. Bueno, ten tempo, e teñen tempo tamén as historias que nos ven a contar Lola. Dolores Pazos. Dolores Pazos. Beber Lucido. Que ven botar contar o conto. Historias dos meus avós. Ai, chico, debe ser a idade que teño unha calor. Boas tardes. Eu chámame Lola e veño a contar o conto de meus avós. Bueno, pois, antiguamente, a palla de millo había que poñela, o sea, había que curala para darlle ás vacas no inverno. E poñíase nos cubertos con as barras de paus. Bueno, pois miña aboa, desto que estaba a palla para poñer, pero non se poñía porque os paus estaban malos, estaban podres. Ela dime, hai que subir esa palla a barra. E dixo eu, no, porque está aquí poñelle paus novos, porque están tan podres. Vos ainda non comeste o pan co dema amasou. E dixo eu, bueno, pois eu non subo, só vostede, eu doulle a palla. Bueno, pois subiu arriba, entonces daquela tiñamos un barril grande destes grandes de pisar o viño, debaixo onde subíamos a palla. Entonces eu estaba lle dando a palla, ela colocándoa, e eu dixo, este carallo, vamos a subir a palla toda e os paus van a aguantar. Se máis pronto penso, máis pronto que hai miña abuela patas arriba, metida no barril, patas a pedalear, eu non sabía de botar a man, porque ela, claro, se me ría, ela incomodábase, e eu como pude, fui mirando o barril, ela saliu escopetada, e bueno, cabreadísima por eso. E despois, outro máis, que cando foi como morreu o meu bisavó, daquela había lareiras e había uns bancos ao lado para quentarse, que era a calefacción que había. Bueno, entón velábase na casa, por supuesto, que non había tanatorios. Entón había un home ali, un veciño, que era a hostia. Aquel home era, bueno. Entón colleu e a outra estaba dormindo encima do banco, así toda escarranchada contra o lume. Entón o outro colleu un pouco cisco e asoploulle dereita as pernas e a vella, piernas pa que te quiero. Bueno, botaron anos sin falarse, porque aquelo saliu o lume todo por entre as pernas, porque daquela non tiña bragas, escapou, pero voando. Bueno, pois, colorín colorado, o meu conto acabouse. Ai, mima, e agora poñerse guapa para isto. Ai, señor. Ah, sí. Isto non é fácil. Alcalde, vostede é metrosexual. Ten peliños ou non ten peliños? Non, teño. Tes? Veña. Eu tamén, eu teño peliños a la mar, sabes? É o problema do nome. Ai, pois non sei, non sei como pasou que nos olvidáramos disto. E José por aí perdido. Non me saques de cerca, que se ven, de verdad, jova. Como este tipo, Pois non sei como pasou. Como pasou titúlase o conto do noso seguinte finalista, Ramón, que ven dende Cerponzóns.
Ramón. Era por si estabas atenta. Moi ben, un aplauso para ela. Sí. Ai, Rafael Vidal. Tampouco. Rafael e Simón. Rafael Simón. E ao final... Sabía que era un dos viños ese. Sí. Seguro, Sabía que era un dos viños. Pero Pois... despois de tomar o viño quedei en paz. Ah, sí, me gusta. Un aplauso para él. Como pasou? Cousas do alcohol, non? Despois. Leva dous contos. Adiante. Bueno, pues buenas tardes a todos e a todas. É unha das segundas actuacións que teño ante tanto público. Incluído o señor alcalde, claro. Témonos vistos en outras ocasións, pero non para dar estes mitis. Son nosotros. Bueno, pois isto trátase dun mozo alá alrededor sobre os 17 anos, máis ou menos. E andaba moceando ali cerca a 1 kilómetro da casa. Non me espallei moito porque tiña medo de noite. Bueno, vaite que un bo día destos no verao, pues vamos a ver, pero ao fin de semana tal, vamos a dar unha visita á moza e tal. E a cousa saliu ben. Xa lá de estar un par de horas alá coa moza, viña de aquí, viña de lá, para o regueiro, do regueiro para arriba, do regueiro para a fonte, da fonte para o regueiro. Bueno, o caso que se botou a tarde encima, botou a noite encima, había que baixar, porque hoxe, a Dios gracias, hai unhas pistas estupendas, ben feitas, bueno, non quero dicir nada. Entonces, a autopista que había por ali abaixo era de 50 centímetros, e silvas pola dereita e silvas pola esquerda. Collo, saco de paquete de tabaco, meto un pitillo na boca, veño por alá abaixo. Vaite que, cando se collen as patatas, ou a botalas, botas unha leira de coles pola dereita, outra pola esquerda, e quedo ao jueco das patatas levantadas por aí. E paso por un muriño alrededor de... sobre 1 metro, máis ou menos. Eu viño fumando por alá abaixo, pim pam pum, e nisto que ven un raposo, badabum! Dame coas 4 patas na cabeza, alá marcho encima do outro lado, miro para alá, ai, joder, e veña, corre, tiro por alá abaixo con lume, bueno, o raposo ao lado meu non me pillaba. Hasta que cheguei á carretera, sale o fillo do señor Prado, o do bar. E digo, si non, Pedro, que che pasou? Que acabo de tropezar, o raposo tropezou conmigo e me parece que vai ferido de morte. Bueno, se me deixan contar o outro conto, se non deixo para despois. Bueno, estas son cousas do alcohol. Cousas do alcohol, pero, bueno, tampouco non tiña moita importancia porque non... Estabas de festa, éramos 4 amigos, coas correspondentes novias, e fomos a Brais. Era por Reyes. Mira ti. Despois de estar bailando, veña un pouco por aquí, un pouco por alá, vaite que salta un deles, o cual falleceu, o pobre, e di, oye, estou cansado de comer caldo e apeteceríame comer algo máis. Pero bueno, en canto salgamos de aquí, miramos. Vaite que salgo para fora, e aquel chispa do galo podemos mirar para arriba, ¡pam! Unha joteiraza nun ollo, que casi non vía, casi non vía. Bueno, volvo a mirar para arriba, ¡pam! Na cabeza, outra gota.
Púñome debaixo e dixo, pero ti estarme tomando, pero si tes o que tai que ter, baixa para baixo, que te espero aquí abaixo. E o galo tiña dúas bombillas, ou tiña as bombillas, e unha das dúas bombillas estaba, encende, apaga. Dicía, tío, chisca de ollo a teu pai. A mí non mo chiscas. Sale un dos de dentro e dille ao compañeiro, oi, que lle pasou a ese? Dice que o galo que lle chamou borracho. Moitas gracias. Isto que non me convence moito, No. Non. Dime. Ves? No, xa A está. municipal... Non. Non hai máis que falar logo. Xa está. No. No. Pero mira, será impermeable. É impermeable. Sí. Sí. Pois entonces vamos algo ben. Vai moi ben porque isto ven moi ben para a auga. Para Sí. romper augas. Para romper augas. Sí. Por qué? Porque a historia do noso seguinte conto vai de romper augas. Entonces vamos bastante ben, vamos mellorando conto a conto. Perita. Ben, nos Perito é o que gusta, parece. nos gusta. Entón, si vai de romper aguas, E ben. podemos dicir que Que agora lle toca a Beatriz Solla, que ven de verducido, e ven botar o conto. O parto. Adiante. Bueno, boas tardes. Vou vos contar a miña historia do meu terceiro parto. Remontámonos ao 7 de junio de 2015. Nesto eran as 4 da mañá e despertei da cama para ir ao baño con ganas de mexar. Nesto que veño de volta para a habitación e dame unha contracción pero fuertísima. Claro, nada que ver cos outros partos. E xa despertou o home, desperta que isto parece que colle rumbo, temos que marchar. Entón, el levántase xa desperta así sobresaltado, levántase correndo, vístese e xa no momento de que ele está vestido, a segunda contracción, eu xa ia agarrada a él, espera, déixame esperar un pouco, a ver, vai, veña, vamos, pa baixo, baixamos escaleiras, chegamos á porta da casa, terceira contracción. Estamos aí, eu, non, déixame aquí sentada, hai uns banquiños que temos na porta da casa, déixame aquí, que eu quedo aquí. E el, pero como vas quedar aquí? Temos que ir para o hospital, non podes quedar aquí. Eu, non, que me deixes que eu quedo aquí. Eu daqui non me movo. Bueno, xa cando pasa, todas as mulleres que estades aquí sabedes como funciona, cando pasa esa dor forte desa contracción xa máis liberada, dis, bueno, vamos para o coche. Chegamos ao coche, cantas contraccións levabamos? 3 contraccións, vale. Chegamos á porta do coche aparcado o coche no camiño, o home collera unhas toallas para poñer por se rompía augas, porque ata ali non había roto aínda, para poñer no asiento do coche, no manchar, estas cousas. Entón, ele estaba colocando as toallas, xa me dá a cuarta contracción, agarrolle dun brazo, tiro por el para atrás, séntome no coche, e aguanta, eu non podía máis. Bueno, pásame esa cuarta contracción. Quere cerrar a porta do coche, e a min que non me cerran as pernas. El, pero meta a perna para dentro, eu que non son capaz de cerrar as pernas. Pero como non vas ser capaz de cerrar as pernas? Mete a perna dentro do coche para cerrar a porta. Que non me cerran as pernas, non son capaz. Claro, moito sabía eu porque non era capaz de cerrar as pernas. Entón, dime el, que facemos? Chamamos a ambulancia? Chama a ambulancia. Nesto, ele está falando ca ambulancia. Cantas contraccións levábamos? 4. Vale, a quinta contracción. A quinta contracción eu... Ai, miña nai, que eu non podo máis. Boto a man, porque claro, sin bragas e sin nada, así fun, conforme estaba en camisón, boto a man, a que non sabedes que nota aí. Non había roto augas. A placenta. Aí saía a placenta coa auga, con todo. Boto a man, e eu a sensación de mi eu rebento por dentro. Quixen romper a placenta non rompía. Entón digo yo, home,
Rompeme a placenta, e outro mal que o teléfono. Que placenta? Como che vou romper a placenta? Que me rompas a placenta. Como che vou romper a placenta? Que me rompas a placenta. Rompeu unha placenta el, saliron as augas todas, el seguía falando coa ambulancia, non sabía xa, que facemos? Cantas contraccións? Vale, na sexta contracción a nena saleu, xa con pouco puxar, e el colleu así polos pés antes de que chegase a alfombrilla do coche. Teléfono en man, rapaza polos pés, imaginadevos a secuencia, vale? Tira de teléfono, pon a rapaza encima, marcha a casa, colle unhas toallas, eu collo o teléfono e dixen, son a nai da rapaza, xa parín, vale? Mandamos unha ambulancia para lá, e xo, non mandar a nadie, porque chegámonos antes de que suba unha ambulancia verducido e veña de volta ao hospital. Entón, nesto, claro, miña nai estaba na cama deitada, había festa en Santa María, non sei que festa hai por esa época, por esa fecha, e decía a meu pai, ai, eu parece que escoito a rapaza a gritar. Que vai esta rapaza a gritar? Durme, anda, durme, que iso é a festa en Santa María. E ela, non, e ela a gritar. Foi pola habitación de meu irmán, subiu de persiana, claro, mirou todo o que había ali no coche, eu coa nena así, o outro co teléfono, que pasou, que pasou? E mo home, cerra a ventana, me cajo na cona que te botou que é a miña filla. Alá ven, cerra de persiana, alá ven, coa man, nas mans traía unha tixeira, un cordel dun zapato, un cordón dun zapato, o rollo do cordel dos chourizos, e dixen eu, frena, onde vas? Hai que cortarlle a ambigueira. E dixo, no, nos marchamos ahora para o hospital. Non me digades como fixo que creo que chegou el antes que a nós. Vestida xa, chegou el antes que a nós ao hospital. Bueno, cando nós chegamos ali, o recordo que eu teño é chegar co coche, a todo isto, sin botar a placenta fora, porque a rapaza estuvo ingresada despois uns días, porque naceu cun problema de que non podía respirar. Entón eu miraba que a nena non respiraba, que a única conexión de oxígeno era a través de min coa placenta. Unhas ganas de puxar aquilo para fora, e aguantando hasta chegar ao hospital. E aí, como unha película igual, o que colle os datos axixando así pola ventanilla, unha camilla, outra coas mantas térmicas, a xente que estaba en urxencias toda asustada. Aquilo foi tal cual, como unha película. Ao final, pois todo saiu ben. Eu tiña medo de que a nena quedase sin oxíxeno o cerebro por a situación que vivimos, un parto complicado, pero que na conoce sabe que ten oxíxeno demais. Moitas gracias. A verdad que non dou topado este ano Luc, pero bueno, vea, tal e como dixache isto, a verdad que veño bastante ben, De feito, ainda che mando algo para baixo, mira. Bueno, está sendo complicado atopar o Luc este ano, Pero bueno, non seguimos intentando. Tampouco é adecuado para estar aquí, sería máis para traballar, verdad? De feito, diría que, bueno, parezco un pouco o parvo do pobo, sin faltar, por suposto, porque disto sabe moito o noso seguinte finalista. O noso seguinte finalista xoga con vantaxe que xoga na casa. Entón, desto sí que sabe el moito, verdad? Sabe de parvos do pobo, que o noso seguinte finalista, que se chama Manuel Hermida, ven de aquí, de Santa María de Xeve, e ven botar o conto O Parvo do Pobo. Vai nos botar outro máis, que se chama O Raio da Vella. Cando queira, señor Hermida. Bueno, estos son contos deses vellos que, aparte de conto, parece que enseñan algo, non? O Parvo do Pobo, bueno, pois o Parvo do Pobo en todas as sociedades, todas as aldeas, sempre hai alguén así un pouco parvo. E isto contan que pasaba, eu
eso realmente non acordo, pero contaban que pasaba isto. Isto era que os rapaces os domingos, como toda a peña, iban a misa. E despois da misa, pois, bueno, intentaban divertirse un pouco. Entón, tiñan un xogo entre eles. Había un xanciño ali, un rapaciño que era un pouco así corto, e tomaban o pelo un pouco. Pero como tomaban o pelo? Bueno, dicen, vamos a xogar todos, botaban unhas risas, vamos á taberna, non sei que, vamos á taberna, tal, tomaban un viño, que sea, e na taberna sempre facían un xogo, unhas veces arriesgaba un, outras veces arriesgaba outro, pero o conto era o mismo, puñanlle unha moneda e un billete ao chaval a ver que escollía, puñanlle no mostrador unha moneda e un billete. A veces un que arriesgaba máis, collía, puñalle 5 pesetas e ao mellor 500 pesetas, un billete. E dicíanlle ao parvo, a ver, colle ti, colle, pero só podes coller unha cousa, non podes coller na máis que unha cousa. E, bueno, uns arriesgaban 5 pesetas, era o normal, un peso. E o outro era un billete que podía ser máis ou menos grande según tuera gana de arriesgar e pasar eses pouquiños nervios o que arriesgaba. E o rapaz dice, colle. Bueno, o chaval collía, e ras, a moneda que era máis duriña, máis brillante, sempre collía a moneda. Sempre, con todos. Quen lle fixera o xogo, todos os días collía sempre a moneda. E, bueno, pasa a situación, un mes, uns días, outro mes, tal, e ao final, pois, bueno, xa levaban un ano co conto e o parvo sempre collía a moneda. Home, a xente era por rirse, eran os rapazotes así tal, pero algún deles, que parece que tiñase un poquinho máis de corazón, dicíalle, oye, un día escapouse dos outros da grei esa, ou como lle chaman agora, e foise, bueno, así, cando o parviño iba para casa e tal, e dicelle, arrimase a ele e dille, oye, ti, caches, sempre colles a moneda, home, pero ti non te das conta que se un día colles o papel, ainda que sea para romper, pero é un papel que vale moito máis. Entonces, por que non colles o papel e que che vale moito máis, danche moitas monedas e tal? Non, eu fago así, que me gusta así e tal. E veña a convencelo, pero home, non, colle, mira, a ver, date conta, vanche dar moitas monedas e tal. Non, eu estou contento así e tal. E bueno, como xa vía que a cousa casi era imposible, bueno, así, xa dille, vamos a ver, home, tens que facer eso, me cachen 10, por que non o faz? E o parviño quedas así pensando, dice, bueno, é que botamos unhas risas, eu collo a moneda, pero o día que colla o papel, me parece que se vai acabar o conto e xa non teño a miña moneda. Ao mellor vende aí eso de facelo parvo. Bueno, outro é un conto un pouco máis atrevido, bueno, hai que intentar contalo para a roupa tendida, como suele dicir. E, bueno, pois, este era unha parroquia, era a mocería toda, e un dos rapaces, pois, tiña moito éxito coas rapazas. E, aparte de ter moito éxito, pois, o chaval aquel era o tope nas rapazas. Entonces o home, pois, bueno, el viu que aquelo, bueno, que tal, el era un home, digamos, ben dotado, traballaba con ferramenta grande. Entonces, el dixo, oye, pois isto é unha oportunidade, E ocorriuselle facer unhas pintas, 3 rayas no aparato de usar. Entonces fixo unha raya diante, outra no medio e outra cara atrás, non? Entonces el dixo, vou facer un negocio. Vou por unha habitación, tal, e aquí a rapaza que queira vir, eu vou cobrar 100 pesetas pola primeira raya, só vou usar hasta a primeira raya. Depois 500 pesetas hasta o medio, máis ou menos, e 1000 pesetas hasta atrás. Entonces o home só usaba según lle pagaran. Entonces o home, pois a verdade que ainda así tiña éxito. E o home iba funcionando, ben, rapazas, a veces había cola e tal, e un día, así, mira, pola ventana, así ao empezar o día, claro, traballaba deso, xa non facía outra cousa. Entonces, mirando pola ventana, ve unha velliña, así como esta señora tan guapa que temos aquí diante, con perdón,
co pano, mandil e todo. E a velliña estaba a cola, como todas algunhas rapazas e tal. E dice, pero esta vella, mirou así, esta vella, bueno, vamos a seguir traballando. El iba traballando, 100 pesetas, 500, iba usando tal, el, ben, iba ben o negocio. E van pasando e chega a velliña a cola. E a velliña, bueno, abuela, pase usted, pase. Ai, filliño, moitas gracias e tal. Pero, abuela, usted sabe onde ven? Sí, ai, filliño, eu como todas. Bueno, pero como todas... Bueno, pero segura que sabe onde ven? Sí, filliño, sei onde veño, sei onde veño, xa me contaron a min e tal. Sí, isto é como que sale a xente aquí que dice que é como un bálsamo, que fas ti isto, que unha queda tal. Bueno, e a velliña pasa tal, entón xa chega o momento e dice, bueno, vamos a ver, e logo usted de canto que era a cousa. De unha raya, 100 pesetas, 500 pesetas, 1000 pesetas. Dice, ai, filliño, mira, eu arreglocheme con 5 pesetas. Solo con 5 pesetas. Pero da parte de atrás, da parte de atrás. O que cambia, poñer unha peciña, Isto xa é outra cousa, Isto é outra cousa. Sí, A que outra cousa? Queda ben, Xa dicimos, non sei. Vamos lucíndonos. Oh, eu non sei como ainda viven, Estes son de cando eu estaba nos Scouts. Sí? Sí, de verdade, Tan Carai. capaos e todos. Cando íbamos por aí polo monte, imagínate, agora soy impensable. Íbamos polo monte, sós, bueno, ou con curas. Logo, facíamos fogatas ali no medio, sin permiso, durante todo o ano, no de tal mes a tal mes, no. Con machadas, nenos e nenas non trastornados, de 12 a 16 anos. E non pasaba nada. Non pasaba nada. E se pasaba, betadine e pa casa. Listo. E calando, porque senón non te deixaba que ir a semana seguinte. Mira, usabades mapa e compás? Claro. De feito, a veces eran super chungos, porque deixábanos polo monte, dicían, ala, a volver ao campamento. Unha X no mapa e tiñas que volver. Que maravilla, Sí. Sí, señor. Como cando fomos a Canicouba. Igualito. Aquí. Pero pa ir, miña... Volta para arriba, volta para un lado, que si cortada a carretera, que si vai para lá. Todo E chegamos. Chegamos a outro sitio. Sí. Chegamos a Canicouba para a parte de arriba. Sí. Era na parte de abaixo. Había un montón de Canicoubas. Sí. Porque é unha parroquia moi bonita, extensa. Oye, despois de que rematen as obras, aquilo vai ser maravilloso. Pero ata que remate... De feito, eu non sei se chegaría a Marina da Canicouba. Non sei. Pois Chegou! está, sí, señor. Bueno, nós tamén chegamos ese día. Tarde, con un feixe de Sí, xente sí. fora, menudo recibimiento. Tarde, con un feixe de xente, aquelo foi, pero espectacular. De verdade que sí. Entón, Marina directamente... díxonos cando avisamos de que iba a final de que nos iba a sorprender, e a verdade, E sorprendeunos. sorprendeunos. Un Bueno. aplauso para ela. Como Marina sí que ten atuendo, e nós estamos aquí intentando, xa directamente presentámola fantásticamente, Marina Cal, da Canicouba de Cacheiro. Que nós fomos a Cacheiro Claro. despois de ir a outra Canicouba, por eso hai moitas Canicoubas. E ven botar o conto o Muiño de Alonso, verdad? Pois Adiante, Marina. Buenas tardes. Buenas tardes. Eu son de Cacheiro, dunha familia de muiñeiros, e veñovos a contar a historia do Muiño de Alonso, comprado por meu bisabuelo no ano 1870.
Inda hoxe o temos en propiedade. E nel, o meu bisabuelo, como eran os camiños tan ben asfaltados e tiña tan bo acceso ao muiño que tiñan que levar o fachiqueiro. E o fachiqueiro tiñano que mollar na agua para que ao encendelo non se apagase de vez. Pero isto vamos ao muiño. Naquel muiño había unha habitación coa lareira, a trepia e unha canequiña para facer o café ou facer as papiñas de fariña de millo. E viñan de todas as aldeas a moer ali. E como non había cartos, pagábano con maquía. Maquía é deixar un pouco de fariña en compensación da muiñada. E todo eso ainda existe no día de hoxe. E miña nai iba coa fariña a Vigo, moíana naquel muiño, en Pozo Negro, na parroquia de Ponte Sampaio, e iba hasta a estación de Arcade, cunha cesta de fariña na cabeza, e metíana no tren, en Arcade, na estación, metíana no tren, e despois iba a vender de Estraperlo ás travesas a Vigo. E vou vos contar unha anécdota que lle pasou a unha señora que estaba facendo o mesmo traballo que ela, e iba descalza, e a pobre puxo a cesta no tren, e baixou a coller os outros cestos que levaba con fruta ou co que podían. E en isto demorouse un pouco porque colleu unha area debaixo dun pé e non podía andar. Entonces meteu a cesta no tren, pero cando a muller chegou ao tren, xa o tren arrancara. E ela, nin corta nin perezosa, colleu e botouse a andar detrás do tren. E cando as outras en Vigo, na estación de Vigo, descargaron a mercancía, xa estaba a outra que foi andando detrás do tren e chegou casi como a eles. E non é conto, é unha realidade. Que iso pasou que o contaba a miña nai. E ainda hoxe non se existe o muiño. Temos unha cama de ferro que dormía meu bisabuelo, coa trepia e a caneca. E todo isto alumbrados con fachiqueiro, porque non había luces e os camiños eran estreitos, como ten todos sabemos. E despois non era só o que iban para ali para o muiño, que tamén iban mozos e mozas, que cantos rapaciños naceron ao ladiño do muiño. E despois dicían, unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña inteira, esa sí que é muiñada. Toma dúas. Vale. Me acabas de fastidiar a miña performance. Isto eran dous señores que traballaban na Renfe. E gustaballe un pouco o alpiste. E todos os días iban para Arcade. E en Arcade había un bar que se chamaba de Ruperto. E tiña un loro. E eles iban todos os días a beber. E o loro, eles pasaban e dicíalle o loro, borrachos. E eles seguían pasando. E foi un día, e foi outro,
E un día dixolle o loro, borracho. E dicelle un outro, que vámonos aquí, me cago en Dios, que xa nos conoceu. Mira, voute acompañar, pero me tiñas que botar unha man. O que queiras. Sí, sí. Que che parece este sombreiro? Está guapísimo. Sí, perfecto, pois sí, sí. Ahora sigo, ahora sigo. Aí. Isto de baixar en pixama ao público é fantástico, eh? Bueno, que conste que estamos moi cómodos, eh? Non? Verdad, Mar? Bueno, Marina, ti dixécheme que estaba ben este gorro. E o resto do público que opina? Teño que estar moi elegante. Fantástico. Mira, estou tan vermello, non sei se polo calor, se polo gorro. Vou a buscar o noso seguinte finalista, que non sei onde está, me escapou. Ai, está aquí. Juan José Esperón, por favor, sí, sí, porque de feito estou intentando parecerme un pouco a ti, tuteando, con confianza. Claro, porque hai que ser elegante. Por favor, levántate para que te vexo o público. A elegancia deste home ben merece un gorro como este, verdade? Mira, adiante. Pois mira, vouno presentar a medida que falo con el. Juan José Esperón, que ven de Cerponzóns. Entón, O segundo que ven de Cerponzón. o segundo que ven de Cerponzóns, por supuesto. Pero vouche facer unha pregunta. Con referencia ao título do teu conto. Ti foche un dos ganadores do ano pasado. Sí. Entón, o título do conto é Unha cea de collóns. Non se referirá a esa cena, este conto, non? Vamos a Aí vos deixo. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Isto que vou contar, o ano anterior, o que contei non era unha realidade, era un conto. Pero este ano sí é realidade, e ademais o bebín eu, fai precisamente este ano 50 anos que sucedeu. Sucedeu na taberna, que era o centro social que había antiguamente, e ali se xuntaban os homes e se falaba, se arranxaba ou non se arranxaba, ali se facían as cousas. Ben, resulta que na taberna un día un dos clientes que había habitualmente chamábase Daniel, os que son de Cerponzón, se acordan del Daniel o Cochón, que era para min, eu non volvín a conocer un home tan retranqueiro como ese. Para min era o que se dice hoxe en día un crack. E sempre estaba argallando algo, sempre algunha cousa cando estaba Daniel, algo iba a pasar con Daniel. Ben, a época era estaban cerca as festas do patrón, que é no mes de xaneiro. Estaban botando a partido, tomando unhas chiquitas, en isto que Juan o Darróns dice: este ano vou matar un carneiro. Este ano vou facer unha boa festa aquí na casa. Veñen os meus irmáns de Campañó e de Sabarís, e vou invitalos a un carneiro. E dixo o outro: pois eu tamén teño carneiro. Estaba o cura daquela tamén, o don Benito, que tamén foi cura de Verducido, e dixo: pois eu tamén teño invitados e tamén teño carneiro. Había varios que tiñan o carneiro, e entonces dixo o meu pai: pois podíamos facer unha cousa, facer unha lista para que viñera alguén a matar os carneiros e que fixera un precio, xa que somos varios. Eu conozco un de Campañó, que é un matachín que hai en Campañó, chama Angelito, que eu son de Campañó, agora desde que casei vivo aquí, pero conozco de toda a vida, podíamos falar. E dixo Daniel, que estaba Daniel por ali, e dixo Daniel: eu tamén o conozco, podo falar eu con el, e fago que nos poña un precio. Vale? Aos poucos días, iba a haber a festa, a feira do Mosteiro. Entonces, xa o Daniel xa tramou de estar co Angelito. En isto que o Daniel colleu, chamou a miña hermana, que era a que estaba conxunto con miña nai na taberna, dixo: Mari Carme, ven aquí, varme facer un favor, vas coller un papel e un lápis e vas a anotar a xente que queira matar o carneiro. Así facemos unha lista e eu paso ao Angelito. Pero fai máis cousas como teñen que ser, con seriedade. Cando o Daniel falaba así, poñíase todo encarnado, poñíase todo colorado. Non se preocupe, señor Daniel, que eu tomolle nota e lle fago o recado como ten que ser.
Chegou o día do mosteiro, da feira do mosteiro, xa o Daniel andaba vendendo por ali as súas vacas ou comprándoas, e encontrou con Angelito, e dixolle que fora a tomar unha chiquita con ele, ali á taberna que había ao lado da feira. Mira, teño un negocio para ti. Hai que matar uns cuantos carneiros agora para San Vicente, e quero que me fagas un precio. Bueno, señor Daniel, eu precio... Levo 5 anos cobrando o mismo, a vida está tirante, non podo facer menos. Es un trampa, pero un trampa, que te conozco, máis trampa que a min. Eu sei o que cobras por Lérez e por Alba, e en Cerponzóns cobras o dobre, cabrón. Dice, pero, a ver, mire, xa non lle cobro o viaxe, que xa me queda lexos de Campañón. Bueno, a cousa foi que foron discutindo, pero tamén entre discutir había viño polo medio, e ao final chegaron a un acordo. Cando chega o día, o Daniel vai a xunta a miña nai, que era a taberneira dali, e lle dice, Carmen, vas a facer unha cena para tal día que vou invitar aquí a uns cuantos. É unha xente que se merece que invite a esa cena. Pero o Daniel estaba lle dando xa a cabeza. E vouche a traer un produto do mellorciño que hai. Vas a facer filetes, empanalos, unhas ensaladas e unhas patacas fritas. É que me vas a traer logo, Daniel. Carne de primeira. Te vouche traer un manxar, pura manteiga. Pero ti caladiña. E ti tamén, Mari Carmen, non dicir nada. Bueno, vale, Daniel. Chega o día, e Daniel tiña un fillo, ten 2 fillos, pero o Pepe era o que estaba máis así con el, e dixolle, Pepe, ti encárgate de darlle a lista cando a teña Mari Carmen preparada ao Angelito para que vaya por as casas co coitelo repasando os carneiros. En isto que xa chega o día, e preguntoulle o Daniel a Mari Carmen, Mari Carmen, tes a lista preparada? Dice, sí, señor Daniel, teño. A ver, canta xente hai aí? Pois mire, está o Don Benito, está Justín o Raposo, está Emilio Calvete, está Joaquín o Carrapuzo, Juan o Darróns, e de momento nadie máis. Ben poucos son. Hai xente que come logo nas festas. Bueno, pois anota tamén a teu home, o Gonzalo. Gonzalo é daqui, de Xeve, precisamente. E anotame a min e meu fillo Pepe. Anotou, chega o día, chega o Angelito no cabalo, montado no cabalo, o Pepe lle dá a lista e de paso dalle unha bolsa. Esa bolsa era para que cada vez que mataba o carneiro tiña que coller as criadillas e metelas na bolsa. Vale, fixo o traballo, cando terminou, Pepe xa había quedado con el nun sitio, entregoulle a bolsa e o Pepe foise pa a taberna que estaba esperando o pai por a dichosa bolsa. Chega a bolsa, el chama a Carmen e dille, Carmen, toma, mete isto na nevera e prepáralas ben fileteadas, empanadas, como che dixen, eso sí, caladiñas. Nin a vosos homes lle dicides nada, Claro, cando miña nai mirou aquilo que había ali, dixo, ai, Dios mío, Daniel, que me vas a romper a vida. Pero ti, Daniel, que me vas a facer aquí? Ti calada, ti sin problema, son eu o responsable. Chega a noite, e estaba montando a partida, falando do que, non veñen as festas do patrón, este ano parece ser que hai boas festas, boas orquestas, hasta van traer aquelas barcas que había de empuxar a corda para tirar a barca para un lado para outro, tiro pichón, que creo que veu aquel ano nada máis. Falaban do tempo, a ver se non chovía, porque sempre chovía en San Vicente, falaban de Urtain, que daquela era cando o deporte que máis a xente miraba, porque Urtain ganaba todos os combates. Entonces, dille, mirar, é que me caídes moi ben, estaban ali, os da CEA estaban ali, caídenme moi ben, sodes boas personas, mirades moito por a parroquia, vou vos invitar a unha cea. Carmen, vanme facer aquí unha cea para o sábado, para esta xente que está aquí. Ás 10 da noite, quero vervos a todos aquí, vamos a cear. Home, Daniel, que detalle, por a túa parte. Ás 10, máis tarde, cada un paga o seu. Quedaron así, chega o día, e, bueno, un poquinho antes, dese día das 10, ás 9:30 xa estaba ali Daniel. E foi xunta
Fun xunto a Carmen. De Carmen, como vai eso? Vai, Daniel, toda a tarde traballando a miña filla, a pobre dela fileteando toda a tarde. As ensaladas están feitas, as patacas están mondadas, xa podo meterlas na tixola e preparalas, porque é que non me dá porque ti sabes a cantidad de bistecs que fixemos. Bueno, muller, xa verás como se come. Vale. Empeza a vir Don Benito, chegou Don Benito co coche, ao pouco rato chegou Emilio Calvete co Agustín o Raposo, máis tarde meu cuñado Gonzalo, ao pouco Joaquín o Garrapuzo, puxaron ali a tomar unhas chiquitas. Ás 10, miña nai xa tiña todo prácticamente preparado. Podedes pasar ao apartado que teñamos ali, que era onde comíamos, onde facíamos a vida, os da casa. Séntanse, e aparece miña nai e miña irmán, como dúas camareiras do hotel Glamour Royal Manzanares, ou eso, coas súas bandexas de ensalada, poñen na mesa, todas elas, as patacas fritas, e despois, para rematar, unha montaña de bistecs empanados, aquelo... Mira, algún deles tiña a boca tan aberta que depois tuvo que cerrarla para poder empezar a comer, porque quedou abarallado. Empezaron a comer. Oye, como comían. Baixaba aquelo, pim pam, pim pam, pim pam. E o Daniel, todo cheo, comendo, mirando para todos. Xa estaba a cousa casi, como que dir, rematando, medio terminar, ainda quedamos cuantos bistecs. O Daniel mira para Don Benito e dille: que, Don Benito? Como están os bistecs? Están moi bons. Por certo, moi bons. Pero o Don Benito seguía comendo, non quería decir. Pois coma, hombre, coma, que come do seu. Claro, seguiron comendo, falando desto, discutindo, para aquí, para lá. Xa pouco rato... Emilio, gustan os bistecs? Tan bons os bistecs, tan moi bons. Pois home, come, que comer do teu? Xa algún empezou a cousa... Xa fixo a mesma pregunta a Agustín o Raposo. Agustín, que tal os bistecs? Tan caralludos. Pura manteca isto, muchacho, como están? Pois come, hombre, come, que comer do teu. Pero xa cando era a terceira, cuarta vez, miraba que Daniel, cada vez que dicía eso, espallábase de risa. Come, home, come, que comer do teu. Carallo, que nos está dando de comer aquí? Eu xa, o Agustín, o Don Benito xa estaba medio mosca, pero seguía comendo. Eso sí. Comía, el comía. Comía e bendecía, pero comía. E o Agustín xa colleu e empezou a cabrearse. Dixo, vamos a ver, a min isto de que coma do meu, que xa me está mosqueando un pouco, Daniel, así que me vas a dicir que carallo me estás dando de cenar aquí, pero dime a verdad, porque levanto, me vou a casa, collo a escopeta e levanto a o que sea cun tiro ou cun dous, o que faga falta. Así que canta. Tranquilo, hombre, tranquilo, non pasa nada. A ver, vamos a ver, hombre. Don Benito, a usted foron a matar o carneiro o outro día? Sí, foron. E a ti, Emilio, foron por a túa casa o machate e o Angelito? Sí, sí, tamén foi. E a Agustín tamén, a todos, non? Sí. Pois entonces, home, o que estades comendo son os collóns dos vosos carneiros. Comede do voso, meus. Mira, aquel que se montou foi brutal. O Agustín levantouse para ir buscar a escopeta a casa porque quedaba cerca. Joaquín o Garrapuzo o único que podía facer era agarrar da Agustín para que non marchara. Meu pai e meu cuñado asombrados, calaos, todos mirando para eles como dicindo, vos sabedes algo, que non sabían nada. E a mí non me contaron nada. Meu pai cabreado coa mala hostia que tiña, e miña hermana, e miña nai, na cociña. Entre a cociña e escapar á taberna.
non podían coa risa. Estaban que non podían máis con elas. Entonces, cando xa estaba a cousa tan forte, que non sabían o que iba a pasar aí, porque a cousa estaba explotando, saliu miña nai. E dixe, a ver, estade tranquilos, non é pa tanto. Gustou ou non gustou os bistés? Sí, os bistés estaban cojonudos, pois entonces, a ver, quen quere café? Para que quería terminar a cousa? Quen quere café? Quen quere algo? E Daniel dixo, falache ben, Carmen, traelle uns cafés, unhas copas de aguardiente, de coñago, a esta xente que faga falta, que a merecen, E, de paso, traille un control a don Benito, que é bo para a digestión, Bueno, a cousa menos así foise levando, xa tal, de vez en cando, pois miraban para Daniel ou Emilio, que tiña un acento que terminaba sempre as cousas, as palabras terminaba sempre en S. Me cago en 10, Daniel, como me la meteches? O Agustín dicíalle, carallo, é que eso avísase antes, os bistés estaban cojonudos, pero eso, Daniel. Bueno, a cousa foi que, para rematar, terminaban tomando os cafés, as aguardientes, o Joaquín Carrapuzo ainda fixo unha queimada, a melopea foi boa, que terminou ás 5 da mañán, coa barra da taberna chea de botellas de cava, porque habían terminado xogando chinchimón entre todos, o cura incluído, e terminaron todos contentos e quedou aí a anécdota. E isto foi o que sucedeu. Sucedeu outra cousiña máis, pero esa vou la deixar para contar despois. Veña. Ai, va carallo, pois pasácheste, Bueno, hoxe non hai tempo. Gorka, Iñaki, Andoni, Josinarri. Home, faltabasme ti. Que tal, Mar? Ven, que pasa? Non pasa nada. Pois, vento, por que falamos así? Porque dende Cona... Cons... Perdón. A nosa seguinte representante de Mourente, das Amarindas, a máis madurita, con máis anos e experiencia, a nosa representante de máis idade, vamos a decilo, verdad? Non oigo. Con todos vos, Lucía Len, de Mourente Cons. Abrazalle que lle gusta. Que ven botar o conto. As tartaramudas. Estivemos ensaiando, As tartaramudas. A que ves aquí? A ver, faime quedar ben que vou a darche talleres de memoria, por favor. A que ves aquí? A darnos a receta da queimada para rematar a cea. Chámome Lucía, chámame Sita, son de Mourente, da Asociación das Amarindas de Mourente. Pois parece que me mandan contar un conto, e a ver se me sale. Como é tan pequeniño Marte, vai, adiós. Terei que contar dous. Era un matrimonio que tiña 3 fillas e eran un pouquinho tartamudas. E dixeron os pais, cada vez que haixe xente de fora, non faledes, estar caladas. E estaban os pais con unhas visitas e as rapazas estaban caladas, pero estaba a pota ao lume e botaba para fora a tarteira, facía pop, e a Marbella dixo, máfete, pincho a pófete. E dixo a segunda, quita o téfete e metella a máfeta. E vai a pequena e dixo, non dixo máfete, cando estivera xente de fófete, que non faláfete, bófeta. É todo canto hai. Non hai máis. Acabouse. Como é pequeno, terei que contar outro. Era un matrimonio que tiñan 2 rapazes.
Eu dicíalle, papá, cómprame unha bicicleta. E díxolle, hasta que se acabe de pagar o trator, todo o mundo a pé. Vale? Outro día, o mesmo. Está un galo jaleando unha jaliña, vai pequena, dalle unha patada. E día, nai, ti que me faz iso? Hasta que se acabe de pagar o trator, todo o mundo a pé. Sole mio, bo polo lere, o sole mio, bo polo lere. Que tal? Non se me escoitou. Non me fagades como Marina, que non hai tomas dúas. Se me entendeu? Ou sigo? Que son? Gondoleiro? Sí. Vou a chamar por Mar a ver se ven. Quero subir a mi na canoa, Mar? De Bastia, sí. Vou a recibir como se merece a seguinte convidada. Ah, pero de verdad. A ver, Da panorama recollendo o camión, amigo. non me digas. Equivocaime de sombre? No. No, está ben, Sí, é está ben. perfecto. Home. Teño que recibir a seguinte convidada, Ah. que aparte a seguinte convidada que xoga na casa. Tamén, Sí, de aquí. entón, Sí, sí, sí. vou a recibir elegantemente para que suba. Por favor. Ahorita nos acompaña o escenario de Santa María de Xeve. Ahorita. Eh? Non, podes vir camiñando, onde ten a marea, ten a ela aí. Sí, non subiu, Deixa os millóns aí, Ven agora con nos. Pois, Aurita Crespo de Santa María de Tienes algo que Xeve. contar aquí, Non me recibín... Non lle gustou como recibín? Non lle gustou como recibín? A ver, é que non tiña... Pois improvisei. Está María Baixa. Sí. Tes aí o micro, tes aí o teu público, ali o fondo xurado. Presento como se merece, por suposto, que para eso viñamos, non? Entón, Aurita Crespo de Santa María de Xeve, que nos ven contar o conto O Señor da Estrada. Aurea Crespo, para que se... Con confianza. No, Ai, Aurea Aurita Crespo non, Martínez. Aurea Crespo Martínez. Aurea Crespo. A nos nos dixeron Aurita sempre, e nos con confianza chamamos Aurita. Aurita, sí, como a toda a vida me chamaron Aurita. Ves? Ah, claro. Entón, con confianza. Aurita. Bueno, mira, este é un conto dun señor da estrada. Xa fai moito tempo. Veu a Pontevedra e foi á farmacia a comprar algo para matar as moscas. E o farmacéutico dixolle, entón hai moitas moscas na estrada? Sí, hai moitísimas. Bueno, pois mire, por cada mosca que me traia, voulle dar un pataco. E o home foi á estrada, colleu moscas, as que poido, e trouxellas ao farmacéutico. E dixo o farmacéutico, puxose a contar, mosco, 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 mosca. Mosco, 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 mosca. Mosco, mosco, mosca. E di ela, bueno, perdín 20 pesos, pero sei unha cousa máis. E marchou o home, dixo, mire, eu este compra mel. Sí, compro mel. Bueno, para a próxima vez que veu a Pontevedra, trouxe unha ola de mel. E fixeron o trato, vendeu-lhe o mel ao home. A vez seguinte que volveu a Pontevedra, foi a buscar a ola á farmacia. E dille o farmacéutico, pero mire, o que vostede me vendeu non era mel. Dixo, e logo vostede é tan listo que conoce os moscos das moscas e non conoce o mel da, bueno, do produto que viña no fondo. Gustamos ou non gustou? Hola, ei. Sí. Vale. Me din polo pinganillo que tivemos antes un problema técnico cunha participante. Cousas do directo? Cousas. Vedes que directo total, non? Hai máis que vernos. Por favor, Xita, podes subir un momento?
Nos encantou o teu verdad, que conto non- de todos. Tes que repetir o primeiro. Castigo por ser un bo conto. Non sabemos. Están todos Non se castigados. escoitou o hombres. primeiro. Tens que arrimarte un poquinho máis aí a... O Senón- sea, Pasamos o pinganillo a Sita e que fale cos técnicos. Bueno, a ver se agora se me entendo. Oídesme? Bueno, pois era un matrimonio que teña 3 fillas e as 3 eran tartaramudas. E os pais dixeronlle, cando hai xa xente de fora, non faledes. Pero tiñan a pota do caldo ao lume e a pota ao ferver, claro, botar a tapadeira para arriba. E vai Marbella e dixolle, máfete, pincho a pófete. E vai a segunda e dixolle, quítalle o téfete e metelle a cucháfeta. E vai a pequena e dille, non ci dixo máfete cando usted vai xente de fófete que non fala fete búfete. Falaron as 3. tan, tarán, tan, tan, tarán, tan, tarán, tan. Non é contigo, Sita. Tan, tarán, tan, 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 tarán, tan, tan, tarán. Que faz? A que O andas? Indiana Mar. Como che quedou o corpo? A ver, presentar a gala da final de Bótalle un conto é unha aventura. Unha superaventura, pa que vamos a negar. Non podemos ir así. Podemos, pero bueno, hai que meterse no papel. Pero por moito que a seguinte convidada, finalista, conte un conto sobre Australia, non hai que meterse tanto no papel. Este Pero tío, bueno, es que penso me que está amarga, ben, me ¿no? amarga. Bueno, Está moi ben, está moi ben. pois nada, Seguimos intentando. todo o rato aí aprendendo despois de las tartataramudas, aprendendo aí a decilo. Pois con todos vos recibimos a última finalista, Felicitas, que ven de Bora A e contar. ven contar o conto. Australia? Eu Queres o entendei, látigo, non é? Felicitas? Sin látigo. Como levo? Boa tarde. Pois este conto foi a principios do ano 1800. Resulta que era Manuel, que era un madeireiro, andaba a traballar no monte. Sabedes que daquela non había tractores, nin había máquinas eléctricas, nin nada. Era a base de serrucho, e para transportar a madeira tiñan que con un carro e con un bois. Entonces un día chegou a casa e dixo a muller, mira, esta temporada tuve moi boas cortas de madeira, xuntei aí uns cartiños e vou ir á feira a comprar uns bois novos, porque os que teño xa os comprara de segunda man a Antonio do Carrapuchiña e xa non valen para nada, xa non poden, vou gastar uns cartos, pero vai ser unha boa inversión. Efectivamente, marchou á feira, andaba polo medio do ganado a mirar os bois e tal, e neso ve vir unha persona hacia el cunha pinta moi rara, todo vestido cunha túnica negra, unha capucha na cara, solo se lle miraban así uns ollos fondos negros feísimos e traía unha adaña na man. Cando mirou, dixo, coño, pero ese é a morte, ven hacia min. Puxose a temblar e a morte, ao chegar case cerca del, detúvose así un pouco, quedou como sorprendida. Ela aproveitou, botou a correr por o medio dos porcos, das galiñas, de todo, chegou a casa, bueno, corría como os pés daba con eles no cu de tanto que corría. Entonces chegou a casa, colleu unha maleta bella que tiña encima do armario, abreuna, meteu unha pouca roupa, foi á cociña, colleu unha risa de chorizos, unha bola de pan, unha botelliña de viño, e dixo a muller, mira, Maruxa, eu teño que marchar. Eu teño que marchar o máis lonxe posible, porque vai vir dentro de nada que mirei a morte na feira e vai vir a por min. Eu, cando chegue a donde sea, xa che mandarei unha carta e xa che explicarei todo. Pero agora teño que ir antes de nada, porque viña cara a min e eu teño que escapar. Colleu, marchou para o puerto, chegou ao puerto e dixo, mire, quería marchar no barco o máis rápido que sea, o que máis pronto haxa, para ir para América. Eu teño que marchar lonxe. E dixolle o que estaba na taquilla, dixolle, no, para América, esta semana que ven non hai barcos. Como non vai haber barcos? Eu teño que marchar daqui, se non é un morro, eu teño que marchar. Por mire, mañán a mañán sale un barco para Australia, se quere, e quere ir para Australia. Australia, e Australia, eso onde está Australia? Está máis lexos que América. E xa, hombre, mire que lonxe está. Usted sabe que a Terra é redonda, verdad?
Bueno, a min dixeron, eu non vin, pero a min, eso é o que me contaron. Diz, pois mire, usted se fixera un burato aquí agora, e fora escarbando para baixo, para baixo, para baixo, chegaría a Australia. Mire que longe está, que está no outro lado do mundo. E, efectivamente, quedou a dormir ali no medio de uns fardos, ao día seguinte pola mañán, a la marcha para Australia. Chegou ali mi madre, aquilo era impresionante. Bueno, aos poucos meses mandoulle unha carta á muller. Vou na ler porque non me acordo de todo o que lle poñía. E poñíalle, mi querida esposa, 2 puntos. Espero que al recibo desta carta te encuentres bien de salud, quedando la mía igual. Te escribo estas 2 letras para decirte que al final no estoy en América, sino que estoy en Australia, que aún es más longe. Aquí todo es a lo grande, con decirte que hay unos conejos casi tan altos como yo. Llevan las crías en el vientre y no corren, andan a chimpos. Y hay unos árboles grandísimos, las hojas huelen muy bien, pero al cortarlos son algo pejoñentos. Les llaman eucaliptos. Bueno, esto aquí non existía. Aquí truxo un tal Fray Rosendo Salvado, pa Tui. Mandoulle unhas sementes porque os árboles eran tan bonitos e mandoullos para que adornara o xardín de Tui. E desde esa temos esa peste aquí. Por cierto, ainda non nos desfixemos deles. Entonces, vou seguir coa carta. Como verás, non me foi difícil atopar trabajo. E en cuanto rejunte algo de cuartos, te mando reclamar a ti e a los niños para que venjáis a junto de mí. Sin más que decir, se despide hasta la próxima tu fiel esposo, Manuel. Bueno, pois esta foi a primeira e última carta que recibeu. Porque un poucos días despois, inda a carta e viña no barco para Galicia, estaba Manuel traballando no monte, e neso a levantar a cabeza, volve a vir aquela figura outra vez hacia él. Dixo, coño, aí ven outra vez a morte, xa empezou a temblar, xa quedouse paralizado, e dixo, Manuel, veño a por ti. E dixo, pero ahora que ves aquí tan loixa por min? Estaba outro día na feira, non me fixeches caso, e agora, é que eu ali non tiña que ir por ti. Eu ali iba a ir por Antonio do Monte. Por iso me extrañei de verte e din volta. Eu a donde te tiña que buscar era aquí. Aquí era donde te tiña que vir a buscar. E, bueno, con eso quero dicir que hai un dito que todo mundo nace co seu destino, xa escrito. E o destino del era nacer en Galicia pero morrer en Australia. E así é todo. Non sei se era a miña cadeira o que sonaba ou as tripas. Ou as tripas. E agora, mentras delibera o xurado, que non o vai ter nada fácil, Nada, pero nada de nada, queremos Presentar recibir, dende outra galaxia moi lonxana, pero moito, de Monteporreiro, galaxia Monteporreiro, non? do planeta de Monteporreiro, para todos os Galaxia terrícolas. Monteporreiro. Os terrícolas do Concello de Sebe, chega un asteroide, Unha estrela. un meteorito. Ve a Ve a campo! Hola, boas! Ui, caramba, como estamos? Bueno, primeiro de todo que chollo tedes, marchade xa de liberar, porque senón non vades chegar de volta. Vou colocar isto para cá, é que eu necesito metro cuadrado. Así está. Bueno, eu vivo en Monteporreiro, sabedes onde está? Sí, aquí ao lado. Pero realmente eu non son de ali, normal, porque ninguén que teña 40 anos naceu en Monteporreiro, a que non? Non, somos todos nuevos ricos, allí en Monteporreiro. Estamos aí partindo la pana. Eu son de San Xurxo de Sacos. Vos sabedes onde está San Xurxo de Sacos? Hai que coller a Nacional 541, a carretera de Ourense. Pero cando eu era pequena non se chamaba así. Chamábamoslle Carretera de Castilla. Sí? Porque ali falábase o castillano. É verdad? Os que tiñan a casa ali falaban castillano. E os que tiñámola dali para baixo non falábamos castillano, nin sabíamos. Pois a miña familia é do Outeiro.
que basicamente, como o seu nome indica, é un outeiro, pero está ao fondo, é como unha cousa un pouco rara, verdade? Ti colles a carretera de Castilla, tiqui, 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 Nacional 541, cheas a San Xurxo de Sacos, baixas, díjovelo por si vades por ali, e que dedes ir á miña casa, pois que saibades cales son as coordenadas. Colledes hacia abaixo, hacia o outeiro, e vai, e xusto antes de chegar a Carballeira do San Xusto, ali está o outeiro. E ao lado, a casiña de Celsa da Fonte, que é a miña avoa, que teño a sorte que aínda está viva, porque é malísima, por eso está viva. É mala como un demonio, pero eu quero-a. Desa maneira que se quere a xente mala, non? Que nunca che di un quero-te, ni che dá dos bicos, pero ti sabes que ela, aínda que non o di, sénteo, pero baixo, discretamente. Pois a Carballeira de San Xusto é moi famosa, porque ten unha canción e todo, a que sí? Que di así: Carballeira do San Xusto, carballeira derramada, naquela carballeiriña perdín a miña navalla. Outra, perdín a miña navalla, ai la lelo, ai la lalo. Un aplauso. ¡Ia! Bueno, cousas da vida. En agosto vou ir a México a cantar esta canción, da Carballeira de San Xusto, pero ali ninguén me vai seguir a canción. Xa o dixo eu, Teño que aproveitar aquí para ir collendo xeito. Como? Que pasou? É máis bella que a min, verdade? E logo non é. E sabes que significa? Aí está. Mira como se me veñen arriba. E sabedes o que significa iso de perder a navalla? Que é? Que é perder a navalla? Aplauso, unha muller estudiada. Aí está, ela xa sabe diso que ela xa fixo. Claro que sí, tes o traballo feito. Quitáchelo de enriba. Claro que sí, perdín a miña navalla. Claro, esas cousas non xas din así, dice así o pouco. E despois cando vai medrando, vaise dando conta de que cousas están contando os contos. Porque cando eu era pequena non se contaba contos para nenos, contos para medianos, contos para grandes. Ali contábase todo e xa está. Agora nada. Agora está todo como moi oi. Pero antes nada. Estábamos ali a roupa tendida, pero enseguida se olvidaban de nós. Ali en San Xurxo de Sacos, ademais eu tiven a sorte de criarme en semiliberdade, o monte, descubrindo os límites da vida a forza de batir neles. Mirade, isto daqui, que teño aquí así, que parece un rímel así, no, isto foi o pau da viña que me espichou un ollo. É verdad? E aquí, de pequena, eu facía unha cousa moi divertida, que era coller o can, que era un can grande que cheiraba a can, non como o que teño agora que cheira a cheto, non, un can que cheiraba a can, que a máis era grande, negro, feísimo, e puxenlle o nome, chamenlle Pinky, unha cousa moderna, non? Aquel bicho negro. Ben, pois eu collía o Pinky ao lado da cociña de leña e o que facía era quitarlle os carrachos e tirarlos ao lume, explotan. Nunca fixestes iso? É divertidísimo, véndolo. É unha cousa buenísima, Claro, explotan os carrachos. Pois eu nunha desas estaba arrancándolle carrachos ao Pinky e de repente saltoume un, caeume aquí e fixome un buraquiño. Entón, claro, así vas aprendendo o que tiñas que facer e o que non tiñas que facer, ninguén xo tiña que dicir. Xa ibas ti aprendendo e dis, caralla, non collo máis os carrachos que reventan. Claro, ibas aprendendo, claro que sí. E cando eu nacín, tiven a sorte de que había unha muller moi bella na miña familia, que se chamaba a tía Pilar, aínda que realmente lle chamábamos así, pero era a tía da miña avoa mala, Celsa da Fonte, que non lle digades que lle chamo a mala, que ven á peluquería Monteporreiro, vos gardademos a Heredo. Bueno, pois a tía da miña avoa, a tía Pilar, cando eu nacín, ela ia a morrer, en teoría. Ela naceu en 1895. 1895. E cando eu nacín, en 1984, ela xa estaba, bueno, máis pa aquí, máis pa lá, era un día ou outro, pero mira, cousas de vida, aquí non queda ninguén. O meu avó decidiu que bonito que a nena levara o seu nome, Pilar. E a miña nai que non, que Beatriz, que estaba así como de moda. O meu avó que Pilar, a miña nai que Beatriz, o meu avó que Pilar, a miña nai que Beatriz, e eu chámome Beatriz Pilar. Había dúas posibilidades, non? Pilar Beatriz, Beatriz Pilar. E que pasou? Que cando eu entrei pola casa, a miña tía Pilar reviviu, agarrouse a vida como un carracho, chico.
unha cousa, un esplendor. Ela, que levaba toda a vida traballando. Ela, que non debía de pesar máis de 40 kilos. Ela, que era unha figura delgada, ínfima, vestida de negro, que casi nin molestaba, que levitaba máis que andaba. Ela reviviu e fixo o máis bonito que lle podes facer unha persoa, regalarlle a súa compañía ata que eu cumplín 9 anos e marcou o final coa súa morte da miña nenez. Durante eses 9 anos, eu era a persoa máis feliz do mundo, porque levaba o seu nome e iso era un chollo que nin diola. Era un chollazo, sí. Eu heredei, unha cosa grandísima, unha finca de 4x3. Foi un chollo. Son propietaria, minifundismo, Ademais diso, pois dábame cousas extra. Cando era o día do seu santo, porque antes celebrabas o santo, non o cumpleanos, a que sí, era o santo que se celebraba. Pois ela abría a porta da casa e dáballe a todo o mundo que entraba pola porta unha copiña de Sansón. Oi, caramba, así entraban pola porta, pechaban e todo, unha cousa. Unha copiña de Sansón. Sabedes o que é o Sansón? Home, vai, é un digestivo que non ten mal ningún. Verdad? Eso tómase a demanda, como se fora leche materna. Unha cosa buenísima. A todo o mundo lle daba unha copiña de Sansón. Nenas, nenos, nenes, igualdade. Menos a min, que como eu era a súa preferida, dábame 2 copas de Sansón, aínda que eu tivera 3 anos. Saía eu aí facendo eses. Chegaba o día da festa do patrón e abría unha cousa que para ela era unha cousa buenísima, para min era como unha tortura china, que era unha pota vermella de chourizos en aceite. Do último porco que matara. Cuidado, cando acabara a guerra, máis ou menos. Aqueles chourizos eran como gas butano. Metías un chourizo daqueles e dixo cheu que ata te salivaban as uñas dos pés. Pois a todo o mundo lle daba un chourizo, menos a min, que me daba 2. O que lle pode gustar un chourizo fétido a unha nena, vamos. Menos mal que eu tiña o Pinky sempre cerca e dáballe o chourizo, trajaba con aquela boca. Madre mía, e co cheiro de Pinky tampouco se notaba tanto. Home, claro. E despois tamén había outra cousa que me daba, que era unha galleta de limón. Ela tiña unhas galletiñas de limón, que eran uns bocaditos de limón, que agardaba na mesilla de noite. Pero é que eu isto cóstame explicarlle a xente de Pontevedra que eu sempre digo, nós éramos pobres, porque non había de nada. E non tiñamos nada, de nada, e non se podía mercar as cousas que tiñamos ou as facíamos nós na casa, ou senón íase unha vez o mes a Pontevedra. A min dime sempre, pero ti onde naciches? Na Idade Media? Eu non, en San Xuxo de Sacos. Que basicamente o mismo. Home, é como, sí, é que tiñamos de todo. Vamos facer un parón na historia porque teño que dicirvos unha cousa. Nós tiñamos diezmo. Porque, verdad que sí, vos tamén tiñades diezmo, erades dos de diezmo. Bueno, había un pazo ao lado da nosa casa, con uns señores ricos, que foron ricos fai moitos anos. Entón, nós sempre que facíamos algo, había que ir ali e darlle unha parte. Por que un diezmo? E a miña abuela decíame sempre, vai aí onde pazo e levalle un pouco. E eu, la madre que los parió. E ali íbamos sempre a darlle o diezmo e a darlle o diezmo. E como non había de nada, o que íbamos, a miña tía Pilar jardaba aquelas galletas como oro en paño, que llas traía a miña avoa, a mala, bueno, traíalles, porque non era tan mala tampouco, de vez en cando, para darlle as visitas. E ela guardaba a caixa de galletas na mesilla de noite. E dentro da caixa de galletas guardaba outras 2 cousas moi prezadas. Guardaba un cachiño de chan do antigo balneario que había ali onde as augas do San Xusto. Había un antigo balneario que antes da guerra a xente iba ali a tomar as aguas e ela acordábase moito daquilo e cando se foi destruindo todo e abandonouse, ela colleu un cachiño dese chan que había e guardouno dentro, un azulexo ali, coas galletas. E tamén guardaba coas galletas bolas de naftalina. Bueno, bolas de naftalina. As bolas de naftalina é un tóxico para matar polillas, matar ratos, para que non se coman os muebles e todo iso. O que pasa que cheiraban ben e eran bonitas, redondas, así que a miña avoa guardaba as coas galletas.
E a todo o mundo lle daba unha galleta de limón, menos a min que me daba 2. E eu de pequena a comer nas galletas, a intoxicarme. Pero eu non lle decía nada, porque a mí encantábame sentir que era a súa preferida. E claro, tampouco quería eu que me quitaran a coroa así, se eu iba dicindo que iso non me gustaba. Así que eu dicía a todo que sí, a todo que sí, a todo que sí. Ademais, contábame contos. Contábame un que me gustaba moito, que era o da mestra. Ela, de pequena, gustaballe moito ir á escola, pero non era sinxelo ir á escola. Sempre pasaban cousas, e pasaba moito tempo sen poder ir á escola. Nunha destas, a mestra casou, quedaron sen mestra. Porque para ser mestra tiñas que ser fina e unha muller a que non se lle pudera dicir nada. Se botabas un mozo ou mirabas fuerte a un chico, ala, xa non podía ser mestra. Xa non dixemos se te viñan na festa, eso nada. Entón, ela quedou sin mestra, e ela e máis as súas amigas foron onde o alcalde de barrio, para pedirlle que solucionara o tema. Vos sabedes o que é o alcalde de barrio? Sí? Vos sabedes, por aquí? Temos un alcalde de verdad. Que coña, Eu cando vim aquí dixo, cuidado, que isto vai serio. Pois o alcalde de barrio era unha figura, todo o mundo sabe o que é? Sí? Pois non o teño que explicar. Ai, Dios mío, sabedes perfectamente, vos sois de xente sabia. Pois foron onde o alcalde de barrio a ver se solucionaba o tema e buscaba unha mestra. E atopou o alcalde de barrio unha mestra perfecta. Era de Marín, nunca saíra da casa. Así que, bueno, a rapaza aquilo parecille unha idea boísima. E preparouse, non? Comprou unha chaquetiña, comprou tamén, así, unha salla ata aquí. E despois prestáranlle un abrigo negro longo ata os pés. Pero para a roupa interior, pois non lle deu, porque non daba para todo, chico, non daba para todo. E preparouse, pousose ben. E quedaron en que o alcalde de barrio iba a ir a buscar a mestra á carretera de Castilla. A mestra sabía que aquilo era unha cousa seria, así que ela preparouse, puxose a falar o castillano xa antes, para que a tomaran en serio, non? E o alcalde de barrio tivo unha idea boísima, mandar o seu fillo a buscar a mestra, cando chegara no coche de línea. O alcalde de barrio tiña un fillo que non valía pa nada, un fillo desos muertos por dentro, que parece un ficus, un cactus, sabedes o que os falo? A ver, aquí non, que aquí se lle ve toda a xente, estes homes todos brazos de mar, se lles ven ata con potencia sexual, que se vos ve a potencia sexual nos ollos. Pero aquel, o fillo do alcalde de barrio, chico, non valía para nada. Estaba embazado al vacío, así, ni semen echaba. Unha cousa terrible, tío. É que hai que ter moito cuidado cos homes, que se dá a veces, os homes que están muertos por dentro. Porque ti podes ter un ao lado durante 20 anos e non decatarte. Pero tranquilas, vou vos avisar como saber se está desolado dun cactus. A ver, se non sabe poñer a lavadora, vai tirando pa cactus. Se non te dá un bico, ni outra cosa, así que lle botes unha teta encima, igual tamén é un cactus. Ollo, se tedes un cactus, sacade o canto antes para fora, porque eso, en canto te despistes, podrece, e eso colle un cheiro, e despois o tes que aguantar ata os 95 anos, porque depois ainda por riba non morren porque non están gastados. Duran máis que a ti, la madre que los parió. Entón, igual hoxe podedes sacar unha enseñanza buenísima e reflexionar se estades con un cactus, botaino fora, O alcalde de barrio deuse conta de que el mismo tiña un cactus na casa, que era o seu fillo, criara como un porco. Deranlle todo pola aquela boca, todo. El non fixera nada, era virgen e todo. El non facía nin o da Carballeira de San Xusto fixera nada, estaba enteiro, chico, enteiro, e cheiraba xa, cheiraba baravío que tiraba para atrás. Entón, o alcalde de barrio decidiu que igual era unha boa idea desfacerse do rapaz. Así que mandouno a buscar a mestra. Pero dixolle, mira, tens que mirar unha cousa, Tens que mirar unha cousa e tens que cepillar o burro. Vas ir a buscar a mestra en burro. Pero tens que levar o burro ben cepillado, que non anden dicir por aí que temos o burro sucio, que ti és do alcalde de barrio. Leva o burro ben cepillado.
E outro que, bueno, non valía para nada, pero para cepillar así, bueno, claro, isto lo tenía pillado, claro. Mais ou menos para cepillar o burro valía. E cepillou o burro, que quedou o burro brillantísimo. E nada, foi ata a carretera a buscar a mestra. Chegaron ao sitio e saliu a mestra do coche de línea. E a mestra, facéndose a fina, dixolle: buenas tardes. E o outro: buenas tardes. Que tal estás? Moi bien. E usted? Bien, gracias. Tiveron así como 45 segundos. Nada, pela la pava. Ata que por fin colleu a mestra e subiu no burro. E subiu así, coas pernas xuntas, como suben as señoritas, verdad? Home, claro. Subiu así, pero como o burro estaba tan cepillado, colleu a mestra e subiu así, e tal como fixo así, fixo asau. Pero isto así como así. Subiu as pernas para arriba, para arriba, para arriba, para arriba, para arriba, e despois, para disimular, fixo tras, xa, puxose recta, chico. E colleu ele e dixolle: ai, viste mi gracia? E o outro respondeu: sí que la he visto, pero iso aquí chamámoslle cona. Dádelle un aplauso, rapaz, que dixo cona, bueno. E realmente ten moitos nomes: Cona, Pachocha, Parrocha, que máis nomes sabedes? Hai que aproveitar que está o alcalde. Cantas veces podedes decir diante do alcalde nomes de Cona? Veña, dádelle. Eu quero recordar isto na miña vida. Como? Peseta. Porque iso vale su peso en oro. Que máis sabedes? Nada. Vulva, home, claro, vulva, tamén. Que máis? Pechecha. Veña, última. A paxariña, bueno, pois vamos a ver. Como vai? Botolle outro. Está dificilísimo. Bueno, se está difícil, logo teño que sacar a maquinaria pesada. Eu tiña isto preparado, pero ahora vou a ir a un segredo de familia. Bueno, contovos un segredo de familia, pero tedesme que prometer que non lle vades contar a ninguén. Estamos grabando! No, estámoslo grabando. Bueno, non pasa nada. O bo dos contos é que sempre se pode dicir que é todo mentira, aunque sexa verdade. Eu prometei na casa que isto non se podía contar a ninguén, pero vostedes pinten ser gente seria. Así que, por favor, botade a man na teta, digo no peito. Así? Non, botade. Aquí. Veña, todo o mundo a tocar a teta. Home, nena, eso hai que poñerse calquera día. Veña, sí, moi ben. Vadesme agardar o segredo, sí ou non? Sí ou non? Sí ou non? Soltad a teta, viciosos. Ala vai. Estábamos saindo do confinamento. Estaba todo o mundo co papel higiénico, aplaudindo, facendo pan, todo o mundo menos a miña avoa, Celsa da Fonte, a mala, que tiña o seu proxecto personal. Así que colleu o teléfono e chamou. Sí, a min. E eu, hola, que tal estás? Eu aí xa empecé a sospeitar. A miña avoa nunca era tan agradable. Que tal estás? E eu, ben, por que? Non, por nada. Non, por nada, Beatriz, por nada. Por nada. Que queres? E eu foi así un momento de sí, que non, que sí, que non, ata que por fin a miña avoa, que ten actualmente 88 anos, di, bueno, agora que xa acabou isto do bicho, é o momento que vayamos mirando o noso. O noso. Eu empecé a pensar que era o noso. Empecé a facer contas e, claro, a min o único que me saía era que fora a herencia. Ti es como a min, listo, como ti solo. A herencia. Entón xa me vía eu propietaria de algún piso en Sanxurxo, que eso tiene un valor. Que esas risas... un valor que te cagas, bueno, no, é un marrón, todos lo sabemos, pero mellor que che caiga con 40 un marrón que con 83, entonces eu, bueno, xa me vi ali propietaria facendo un marinador ciudad de vacaciones en Xurxo de Sacos, e eu, ai, Dios mío, e eu a herencia, e a miña abuela, que herencia nin que herencia,
No, vamos mirar o noso. Nena, o panteón. Home, vai, eu quero ter un panteón como Dios manda. Nós, bueno, ela e a súa familia, antepasados, somos propietarios de unha finca rústica no cemiterio. Ti entras e ao fondo á esquerda, sí, porque nós sempre imos á esquerda. Aí, na esquerda, está o noso pedazo de terra, cun sol, que a miña abuela di, non ten humedad. E o que máis dá, sabes? Pero bueno, ela, aí dasaríanlle moi ben os tomates. É un sitio buenísimo. Pois ela quería coller ese terreno de terra e facer ali un panteón. Eu que estaba en shock, porque tú sabes que shock o de saberse que non vou ser propietario. Eu estaba tristísima, pero para disimular, dixenlle, bueno, mamá, e chamolle mamá tamén, sí, mamá ou mamina, non lle digo que mala, eso non. Mamá, entón, como vai ser o panteón? E dime ela, ai nena, algo sinxelo, 12 nichos. 12 nichos. Home, vai, collín unha servilleta e xa fixen un dibujo. A ti tocouche o fondo a dereita. Eu toda a vida a esquerda e voume poder ir para toda a eternidade a dereita. Xa é mala suerte. E dime, o lado do teu tío, yo coño, que non me... O lado do meu eternidade, a dereita e o lado do meu tío, o sea, terrible. E entonces eu xa empecé que no, que eso non podía ser. E ela que o teléfono. Pasa de todo. E foi a por o rival máis débil da miña familia. Esa persona que se apunta a un bombardeo, a miña irmá, Alba Tamara. Sí, no, é para rir ese nome, porque es que Alba Tamara, que lle puxeron? Tamara por... Pois non, ela foi antes. A miña nai ocurreuselle un momento de lucidez. Alba Tamara, que exótico, e a miña abuela, los Tamara. Van vir a preguntar a casa. Bueno, pero naceu a da Presley e a miña abuela pasou de Dios mío que horror a miña foi primeiro. Nós tivemos unha Tamara primeiro. Bueno, chamou a miña irmá e a miña irmá, que estaba aburridísima, bueno, porque ela non foi máis que parir rapaces, non? Xa ten 3, e daquelas estaba embarazada pois do segundo, como non tiña nada que facer, foi coa miña abuela. Entón, necesitaban un construtor. En todos os povos de máis de 6 habitantes existe un ser humano, un símbolo que se chama o home. O home. O home poda quibis, sacha, corta, pica leña e está bueno, dá papaja. Vos non tedes un home? Un home? Pois se non tedes hai que fabricalo, ainda que sea mentalmente. Pois o home de San Xurxo de Sacos, que se chama Pepe, eu chamolle Pepe da Vinci, polos seus dones, pois ele está medio bueno, e aparte sempre traballa sin camiseta e bebendo cervezas do Lidl, a lo loco, aí en plan... Dixolle a miña abuela que el lle facía o panteón. Todo así, tiqui, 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 e pintando en servilletas. Todo moi seguro. E quedaron o día seguinte ás 12. E a miña abuela iba polo cemiterio como se estivera no Ikea. Dicía yo, home, pero a parte de arriba dese panteón. Ponme a pedra daquel outro. O granito dese. Despois na parte de arriba algo sinxelo, unha cruz, un pano blanco e la piedad de Miguel Ángel. Totalmente verídico. La piedad de Miguel Ángel. O home apuntando ali, piqui, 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 e eles chegaron un acordo. Ao final, o fondo á esquerda, xa estaban no terreno, empezaron a falar de pasta. Canto costou iso? Botádelle. Canto costou iso? Botádelle. En euros, hijo, eu xa solo en euros xa. Eu das pesetas xa non son capaz. No, isto foi outro día. E elas ten euros. Ela é como unha ardilla. A miña abuela é como unha ardilla. Canto costou? 12 nichos. Botádelle. 30, bueno, 30.000 euros. Será moito, será pouco. Non é as cifra exacta, vouche dicir. Que máis? Canto? 48. Nin 30 nin 48, 40.000 euros. 40.000 euros. A miña irmá casi rope aguas tamén, como a ti. Do parrús que lle dou. Nós non vimos 40.000 euros na vida xuntos, en plan, e a miña abuela ali, en plan, 40.000 euros, que te lo saco así. E nos... Bueno,
Entón, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, chegaron a acordo, 40.000 euros, ras, 12 nichos. Todo ben, pero xusto cando ia marchar, así que deron a volta, colleu a miña abuela e dixo de soslayo: o único son os defuntiños. Como? Os defuntiños. Os defuntiños. Os mortos que están aí. A ver, non deben de quedar moitos. Han de quedar, pois, un huesos dun, huesos de outro. Son de 1800. Os defuntiños non poden quedar aí, home, vai. Como van quedar aí? E facerlle o panteón dentro, enriba, non, hai que sacar os defuntiños, facer o panteón e despois meter os defuntiños dentro. A miña irmá ali en plan, ai, que paro. Pepe, en plan, ai, Dios mío, Dios mío, Dios mío, non pode ser, señora, isto non pode ser. Como me pide vostede que faga un desenterramento de cadáveres ilegal? Hai que chamar, polo menos a Seprona, a Guardia Civil, a Policía. Bueno, vamos a molestar agora. No, hombre, no. Así entre nós. Pepe dicíndolle que no. A miña voz xa se a chorar, ai, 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 a jarrar, mano peito, ai, ai. E Pepe pasou de non o fago nin de broma, vámolo facer. Imos pechar así, bueno, con un biombo destes, todo ao redor. Eu fago desenterramento de cadáveres, bueno, de huesos, e xa cando se acabe o panteón, metemos os huesos dentro. A miña irmá estaba en shock. Chegou, bueno, deixou a miña irmá. Iba conducindo no coche e chamoume por teléfono e contoume todo iso. E eu, nun momento de lucidez, dixenlle: Alba Tamara, aquí hai un problema. Que facemos? Cos huesos, dende que se faga o levantamento de cadáveres ata que pasen os 2-3 meses, porque Pepe, por moi bueno que este, non lle dá para chollar tan rápido. Ata que fagan o panteón. E a miña irmá, co coche, ai, iso non o pensara. Ideas. Que facemos? Pa casa, pero que a miña abuela é moi desordenada, non los mete no caldo. Seguro. Esa idea non se baraxou, porque se coñeceres a miña avó tampouco dirías. Mais ideas. Debaixo da lareira. Bueno, estaría ben, pero a miña avó é capaz de metela dentro da pota, como se fora unto. Mais ideas. Aí, es que este señor, eu temos o mesmo cerebro. Pois mira, parecido, eu dixenlle, mira, Tamara, eu aquí en Monteporreiro teño unha bodega libre. Vou co coche, que teño unha Peugeot Rifter azul grande, que acababa de comprar daquelas, bueno. Vou co coche, meteos dentro, despois levos á bodega, e en Santas Pascuas non se entera ninguén. E o meu mozo, tipo cactus, que tiña ali no sofá, que ata ese momento nin falara, nin farrabo de gaita, nin nada, colle e dime, no, ni de broma. E eu, bueno, ni de broma, só teño chaves e non te vas a enterar. Pero bueno, puxos así como, de repente parecía que estaba vivo, chico. Conta todo o pronóstico, en plan, e eu dixenlle, oi, bueno, se pone, igual hasta oi mojo. Entonces, bueno, dixenlle que vale, que sí, e dixenlle a miña irmá que había un problema que había que solucionar. Que fan dúas fillas cando non atopan a solución? Témolo. Pois isto está a punto de caramelo. Que fan dúas fillas cando non atopan a solución a un problema? Chaman a mamá. Chamamos a mamá, contamos o asunto, a miña abuela, a miña nai, en plan, la madre que la parió, la mamina. Bueno, colleu a miña nai e o día seguinte apareceu con 3 hortensias do Lidl. 3 hortensias do Lidl. Si, isto é un dato que parece que non, pero é importante para despois, para a resolución do conflito. 3 hortensias do Lidl en casa dos meus avós. E pillounos nas patacas, xa. E a miña nai, a onde ides? A miña boa, o untamiento. O untamiento. E logo a que? A pajar a agua. No untamiento, mamá. Bueno, agora faise así. E despois dun pouco, a miña boa acabou dicindo, mira, imos a ver o do panteón, non quixexe saber nada, ninguén quere axudarnos, pois vámoslo solucionar nós. E a miña nai, entón, coas hortensias, o meu avó no coche, a miña avoa, foron conducindo ata o cemiterio, chegaron ali. E ali estaban, non un, senón 2, 3 cadáveres.
pero estaban enteiros e eran enormes. Porque a todo isto eu pensei que medían 1,20 m, 1,30 m. De 1800 medían 1,90 m, chico. Debían de ser, non sei, a apoteosis del outeiro. 1,90 m, que ademais Pepe, con todos os detalles, deixara os jueciños, as perniñas, estaban colocadiños, só lle faltaba roupa, chico. Entón a miña nai dixo, hai que atopar unha solución a este problema. E nun momento así de espabilación que teñen as nais, dixo, xa sei o que vamos facer. Imos meter os mortos dentro de outros nichos de xente que viva en Latinoamérica e que total a hora non vai vir, porque está cerrado todo o asunto aéreo. A todo o mundo lle pareceu unha idea cojonuda. Era unha idea de 10. Así que colleron e fixeron a transhumancia dos cadáveres. Cada un nun nicho. Pepe estaba allí flipando. Ben pechados, con masa fresca. Cando xa ian a marchar, miraron para atrás e ali estaban os 3 nichos que brillaban na escuridade, porque aquela masa brillaba, que se vía un montón. Entón a miña nai, nun momento de esplendor, dixo, un momento, teño a solución. As 3 hortensias do Lidl. E puxo a cada morto a súa hortensia. 3 meses despois, a miña avoa festexou a entrada do Panteón e meteu dentro 1, 2, 3 mortos. Feliz e contenta, díxonos a todas, xa vedes, saíme coa miña, e cando estedes dentro, ídelo pasar moi ben, porque teñen doble ancho. E colorín colorada, historia rematada. Bueno, xa temos os premiados, as persoas premiadas, non se fale máis. Estamos aquí ahora, por favor. Gracias. Moitas gracias, Bea, superinteresante. Bueno. E xa chegamos aquí para presentar a gala de Bótalle un conto 2023. En primeira posición vai a actuar... No. Vamos a cos premios, ¿no? Sí. Para que vimos a tan elegantes e Ahora sí elefantes. que sí, Aí va. Pedimos antes de nada o xurado, quedoume ali. E tiñan augas solo, de verdade. Marllóns, vai a buscar os xurados. Vamos a pedir a presencia do xurado no escenario. Por favor, un aplauso para eles. Tareis esa cove de pavís pa vos. Charlie e Quique de Polo Correo do Vento. Queredes decir algo? Foi moi difícil. Non sabémolo, sabémolo. Queríamos felicitar a todos e todas polo gran traballo. Para nós foi que estivemos aquí, foi un duro debate. Viña aquí para o micro. Bueno, falo eu porque non falei outro ano. Eu non estaba. Non vou a decir, non, chega este aquí vai de protagonista. Non, falámoslo antes. E mirade, foi ben duro falar a conversa que tivemos, porque queríamos felicitar a todos os contadores. Pasámoslo xenial. Vimos que aquí hai moito... Iba a dicir canteira. Canteira non, xa podedes estar como nós. Aquí é o que facemos nós todos os días. Vivir do conto, vamos. Vivir do conto. É así. Vivir do conto que hai que dicir o que é unha maravilla. Nos estamos enamorados, que diga Bea ou eles ou nós, que estamos encantados do noso traballo. Queríamos felicitarvos a todos, é o que queríamos dicir. Como sabemos que non foi tarefa fácil nin durante os vídeos que fixemos na primeira parte, na fase clasificatoria, nin hoxe que é a final, queremos darvos un agasallo para compensar os momentos de esforzo, esas noites en vela. Nada, está topado. Te faltaban kilómetros, metros, pasos para os 10.000. Espera. No, vai ben. Ahora sí que sí. Grazas.
porque sabemos que non foi fácil. Xa que hai viño, váyanos a saúde, que traballastes, pero que moi ben, foi moi difícil, de verdade. Outra cousa, tamén queríamos felicitar ao Concello por esta iniciativa, porque é ben fermoso reunirnos, hoxe estamos aquí na final, pero toda a xente que mandou os vídeos, estas iniciativas son fermosísimas. Atoparnos aquí todos e todas a escoitar contos. Facemos comunidade e desfrutamos do que é a vida, do que aprendemos, das historias de vida da xente, ou das historias recollidas tamén, de outros contos, e sentímonos encantados desta iniciativa. É para dicirlo. Xa está. Tampouco, a ver, foron 4 os que escollichedes, tampouco é para unha cousa así como de, quedamos aquí. Bueno, e como ben dixeron o tema dos vídeos, agradecerlle a todo o equipo que temos ali detrás, a Laura, Paula, menos mal que había 2 iguais, menos chollo, Juan e José Aragunde, que viñeron con nós a loitar nas parroquias para que a xente saíra, verdad? Que vamos a gravar. Non, a mí non me graves. Temos vergonza. Pero eso que non vai ver. Non, pero a mí non me graves, A ver, isto é verdade, Un aplauso, por favor, para eles e para elas. Que, ademais, non sabemos como fan, pero sempre sacan a nosa beleza. É unha pasada, é unha pasada. Vale, e xa vamos a chamar os finalistas e as autoridades, por favor, para esa entrega de premios. Suban todos, por favor. Acudimos aquí, finalistas, todos e todas, para ver as vosas caras, as expresións, os sustos. Alberto. A ver. Non lle vires os whatsapps ao alcalde, Que ti non me deses. Para eso estamos nós. Está todo o mundo aquí, sí? Contame. Nacional, non nos chinos, Hai que vestir nacional, non nos chinos, me di. Ai, va! A ver, tes razón, pero o orzamento tampouco daba pa moito, tes razón, pero a ver, as cousiñas como son, isto é pa o momento, logo quito xa, Vale, moi ben, pois antes de nada, darles un agasallo a todas e a todos os participantes. Logo? Sí, ahora lle damos a todos un agasallo e logo xa vamos dicindo. Un agasallo por aquí. Mire, o alcalde falándome a mí para botarvos un conto, Isto xa, grava. Ainda non botes o conto. Ti non lle pidas aí obras na... No, ahora non, esperón, que non é o momento de pedir obras, non? Queremos agradecerlle tamén as instalacións de Santa María, non? A este espazo, porque falamos este ano de organizar a final de Botalle un conto con método de Eurovisión. É dicir, a parroquia que gañe, que se xa que organice o ano que ven. Oye, agradecervos, pero a ver se a xente do ano que ven da parroquia, pois ven eles a poñer as cadeiras e así. Esa non o facemos non. A ver, se pode ser, hai quedadito, non? Vale, entón, vamos alá. Tócache ti, fala un pouco, conta algo, bota un conto. Non, eu iba a contar un par de contos, pero despois de escoitar a Bea Campos casi que non me atrevo, porque entre os contos que contaron eles, acordou desde o de Australia, que teño un de Australia, pero non o vou contar aquí porque hai roupa tendida, pero, a ver, estamos aquí porque lle queremos o noso idioma, non? E, polo tanto, eso é o máis importante, recoller toda a memoria histórica, estar orgullosos, e dentro do noso idioma, que é riquísimo, pois hai, Bea Campos fala algo con geada. Outro día había unha señora que presentou a exposición de Rosalía, que era non sei se, de C, era de C, e utilizaba unha geada bestial, aquela xa non era geada. Eu estuve de médico en Lugo moito tempo e, polo tanto, hai unha
unha variedade dialectal grande, non? Teño un pequeniño das variedades dialectales, sabedes que hai na Fonsagrada e na Navia de Suarna falan coa terminación en ois, todo, os pantalóis, os collois tamén. E entón veu un señor á Fonsagrada, á farmacia da Fonsagrada, e lle preguntou, a farmacéutica dixo, vostede que quere? Dixo, eu quero unha caixa de condóis. De condóis. E entón a farmacéutica moi educada dixo, e de cales quere? Quere os dos bois? E dixo, onde vas? máis pequenos. Quero dicir que conocer o idioma é importante. E logo Bea Campos me chafou un, que é o meu favorito, e vou non contar igual porque vale, non? Eu estuve de médico en Samos. Non lle copias ao alcalde os contos. No, porque non. É parecido, pero non é. Total, que nesa época que aínda se iba a cabalo, eu fui a cabalo a ver pacientes en algunha parroquia de Samos, en Lóuzara, que daba lá con Pedrafita para arriba e con Triacastela, e había que ir a cabalo. Ben, pois en esa parroquia me contaron que na época esta do franquismo viñera unha maestra de Zamora ou de Salamanca que cortaba a riente del chan, que decíamos nos alí, o castellano a riente del chan. E era, es que todos contaron máis ou menos a mesma cousa, era unha señora moi educada, moi ben vestida, con moito refaixo, que non levaba nada debaixo, non? Que iso foi un clásico de toda a tarde, non? Entón, iba tamén a levaban a cabalo. Ela iba nun cabalo e ele iba noutro. E falaba así moi fino. E foi un señor con ela. Entón foron co cabalo, saltaron un rejeiro, entón a señora caeu do rejeiro, quedou co cu para arriba, e entón dixo o señor do cabalo, dixo, ha visto usted que prontitud? E dixe, vin, pero aquí non lle chamamos así. É un pouco máis corto que o teu. E entón... Pero a ver, eu conto ese chiste porque o conto porque ten que ver co idioma. Vale, co idioma igual que o da variedade dialectal. Bueno, en todo caso, un traballo excelente de todos os que contades chistes e contos, de todo o equipo, do equipo de normalización lingüística que está aquí e que organiza todas estas cousas, e ao final o que hai detrás de todo isto é o amor polo idioma, amor polo país, e estas cousas deben quedar escritas, e desde logo que me parece unha idea excelente que cando, dependendo de quen gane, malo será que non haxa unha casa de cultura que hai en todas as parroquias, incluso en algunha dúas, para poder celebrar o ano que ven, vale? Pois xa podedes... Vamos alá. Nomealos e pois como entregamos. ben nos di que nos gusta o tema da lingua, pero tamén nos gusta comer. Entón, lembrar que os premios son, temos 4 premios, un primeiro e 3, digamos así, segundo, terceiro, cuarto, é fácil, non? Entón, vamos a empezar dende abaixo. E os premios son ceas en distintos lugares da cidade de Pontevedra, en distintos restaurantes, e o primeiro premio no Estrela Michelin que temos tamén na cidade. Todo o mundo preparado? Todo o mundo botando esa man á barriga? É o momento de falar entre vós, si gano eu, me levas, non, si tal... Xa temos algunhas que están compinchadas. Sí? Eso está ben. Cuarto premio. Para... Redoble, por favor, redoble. Rafael Simón de Cerponzóns, como pasou? Non dicen o sitio. Non sei de onde. Os sitios son, que acabamos de cosas do directo, quitar as pegatinas, son o Loaira, o Souto e Mailas Greas. E o primeiro, o Irado da Leña, vale? Cando abrades o sobre, ves onde vos tocou. Ese sí sei, ese é o Souto.
Terceiro premio para... Moi ben, que equipo. Manuel Hermida de Santa María de Sebe, o Parvo do Pobo. Non ti, o conto. Comentar que antes, durante a presentación, non o dixemos que Manuel Hermida foi o noso gañador do ano pasado. E me din polo pinganillo que vayas a cear antes do último día de plazo. Sí, me están dicindo que sí. Vale. Segundo premio. Chegámonos aí ao inicio. Non sei se aquí terán filete de canguro, pero é para Felicitas de la Iglesia de Bora, co conto Australia. E o noso primeiro premio, coa degustación no Estrela Michelin para... Ahora o redoble ten que ser... ¡Buah! Beatriz Solla de Verducido co Parto! Ven. Agora preséntovos a unha a protagonista principal, que é Lara. Lara, ven, sube. Calquera diría que esta nena iba a ter vergonza en subir a un escenario. Aí tendes, esta Lara. Bueno, pois comentarvos que así en plan coña, non? Como de Verducido finalistas éramos dúas persoas, que el Lola máis eu, tiñamos esa coña de, bueno, se gano eu e non levo mo home que aquí non pinta nada. Bueno, ainda que pintou pa isto, pero neste conto non pinta nada. Se eu gaño, a miña compañeira de Cea é Lola. Bueno, o que si vou aproveitar, porque antes unha das finalistas, Aurita, falaba de moscas, non? E veume a luz unha vivencia que eu tuven cando era rapaza. Eu criei-me, tuven a sorte de criarme con bisavós, con avós na miña casa. Pois meu bisavó tiña Alzheimer e aparte pois era cego. Miña bisaboa, que era 10 anos, a súa muller 10 anos maior ca el, acorralaba cun pupitre de colexio, destas cousas que aparecen na casa cando o teu pai vai a unha obra e vai traendo unha cousa ou outra, non? Pois acorralaba aí nunha esquina para que non lle escapase, claro, era a maneira. Ela decíalle: ai, Jumersindo, cando eu sea vella como a ti, non vou dar estes traballos. 10 anos máis vella ca el. Bueno, pois nunha destas, nun despiste, antiguamente poñíanse uns platiños con matamoscas en grano, que eran amarillos, non? Pois meu abuelo colleu o plato, cego, con Alzheimer, e puxos a comer. Claro, cando miña nai se dou conta, levou a Montecelo a facer un lavado de estómago. E cando chegou o médico de facerlle o lavado, díxolle: señora, eu nunca vi tanta mosca junta. Esa foi un lavado de estómago, porque o pobre, na segunda vez, colleu un taco de xabón deste de Teide e puxose rilla. Claro, cando a miña nai o descubriu, só se lle ocurriu darlle auga. Podedevos imaginar, espuma. Aquilo non había maneiro de paralo ata que chegou a Montecelo con el. Esa vivencia que nos temos en Galicia, a sorte que temos de vivir en aldeas, como San Xorxe de Sacos, aldeas interiores, non? Que ao final aferraste
aos que tes na casa contigo, que son teus avós, teus bisavós, e aprendes deles un montón a parte da lingua, non? Iso que o que queda dentro de cada un, formando parte de un. Moitas gracias. Aquí xa está o pescado vendido. Hasta o botalle un conto 2024.